Espolio fiscal, así como cualifica o Partido Popular de Pollo a decisión do Goberno municipal de solicitar ao Ministerio de Facenda a subida dos valores catastrais, unha petición publicada no Boletín Oficial do Estado 28 de decembro e coa que todos os veciños do municipio, independentemente do seu nivel de renda, se verían afectados. Isto, para nós, é un auténtico espolio fiscal. A nosa pregunta é se isto tamén formaba parte dese pacto secreto de goberno dos tres alcaldes, dos perdedores, neste caso das eleccións municipais. Esta solicitude que fixeron estes tres alcaldes a catastro para subir o IBI ás plusvalías a fixeron con nocturnidade e con alevosía. Non levaron esta actualización de valores catastrais en todo o ano 2019 a ninguna comisión de Facenda, nin tampouco a ningún pleno. Os populares inciden en que soamente 22 concellos galegos pediron esta subida catastral. Destes 22 concellos, 10 pertencen á provincia de Pontevedra, e entre eles, Pollo é o municipio que ten os valores catastrais máis recentes, correspondentes ao ano 2003. Ademais de ter a apariencia máis recente, acaban de facer unha regularización catastral no ano 2018, pola cal o Concello de Pollo ingresou en atrasos dos últimos 4 anos máis de 600.000 euros. 600.000 euros que saíron dos bolsillos dos veciños e das veciñas de Pollo, que, por desgraza, recordarán moi ben estes veciños. O Partido Popular cree que esta petición é unha tomadura de pelo aos veciños e segue defendendo a baixada do IBI ao 0,43%. Nos pedíamos unha baixada razonable, unha baixada non populista, nós non pedíamos baixar o 0,40, non, nos pedíamos unha baixada ao 0,43, porque entendíamos que a subida que proporcionaba a revisión catastral podíase solventar perfectamente con esta baixada que nos, de forma estudiada e razoada, plantexábamos. Tamén votaron en contra. Pero, ademais, tamén estamos a esperas de que apliquen as bonificacións que prometeron aplicar e que aínda non aplicaron e que están aplicando en todos os demais concellos da provincia. O voceiro popular acusa directamente a portavoz de Avante Pollo de enganar aos veciños e de facer todo o contrario do que prometían destas eleccións municipais. Nos o que lle pedimos a Avante Pollo, sobre todo ao partido en sí, xa non temos moitas esperanzas na súa cabeza visible, que é Silvia Díaz, pero ao mellor moitos desas persoas que forman ese partido se sinten enganados a hora que ven que non están cumplindo nada do que se comprometeron cos seus veciños e que resulta que 6-7 meses despois de tomar posesión neste goberno miran que todo aquilo que prometeron naquel pacto de participación, de transparencia, de baixar impostos, están facendo todo o contrario. Para tratar de revocar este acordo e paralizar así a subida dos valores catastrais, os populares acaban de solicitar a convocatoria dun pleno extraordinario, no que, ademais, renunciarían ao cobro da súa asistencia.